Ola rapazas e rapaces, ben, xa estamos aquí no seguinte vídeo que fai referencia á composición de texto histórico número 11. Xa sería a segunda composición do bloque onde estamos a analizar a trayectoria económica de España ao longo do século XIX. O primeiro que temos que ter en conta é o contexto no que nos atopamos. Neste caso, si podemos diferenciar entre un contexto internacional e un contexto interno. Polo que respecta ao contexto internacional, poderíamos falar dun proceso histórico coñecido como a Revolución Industrial que nace en Inglaterra no século XVIII e foise trasladando progresivamente a Europa Occidental ao longo do século XIX e España non deixa de ser un caso máis. Dende un punto de vista do contexto interno, o que podemos facer referencia é a consolidación do Estado liberal, pois foi precisamente este Estado o que a través das súas medidas de liberalización económica permitiu a introducción da industrialización en España dende un punto de vista político. A hora de centrarnos no noso comentario, temos que partir dos documentos que teremos na nosa composición. O primeiro texto seguramente fará referencia á industrialización en Cataluña, ou polo menos a industrialización do sector textil nesta rexión. En segundo lugar, poderemos ver un documento que faga referencia á siderurxia vasca, ou, como no texto que estivemos traballando, ou o documento que estivemos traballando na clase, unha táboa con datos sobre a produción siderúrxica en diferentes rexións de España. E despois, por último, o derradeiro documento fará referencia ao papel do ferrocarril. Temos que partir no noso comentario da idea de que a industrialización en España estivo moi localizada nunhas rexións, de tal xeito que podemos distinguir unhas rexións onde aparece un mundo urbano e un proceso de industrialización bastante acelerado fronte á maior parte de España, onde o sector primario e a poboación rural seguiu sendo predominante no conxunto do territorio. Un destes territorios que marcou a diferencia foi Cataluña. Aí o sector téxtil fíxose moi forte e protagonizou a revolución industrial desta rexión. Primeiro temos que ter en conta os factores que explican por que nesta rexión aparece e se inicia este proceso de industrialización. En primeiro lugar, temos que partir dun crecemento económico que xa funde as súas raíces no século XVIII, tanto polo que respecta á viticultura como polo que respecta tamén á fabricación de indianas. Dende outro punto de vista, e tamén en relación a estas actividades económicas, a crecente burguesía que apareceu en Cataluña foi quen de acumular capital que despois reinvertiu nun proceso de industrialización. Un proceso de industrialización que tamén dependeu das innovacións tecnolóxicas que se foron introducindo no sector téxtil en Cataluña. Por un lado para o fiado como a mulgeni ou por outro lado tamén para a fase do tecido coas selfactinas, introducindo deste xeito innovacións tecnolóxicas que proviñan directamente de Inglaterra. Despois temos que ter tamén en conta outros factores, como por exemplo o papel estatal. O Estado deseñou toda unha serie de medidas proteccionistas que axudou á proxección deste sector. E despois, por outro lado, o Estado liberal tamén liberalizou o sector coa eliminación dos gremios xa dende comezos do século XIX. A partir de aquí podemos distinguir dúas etapas no sector textil en Cataluña. Unha primeira etapa que se inicia a partir de 1830, que é no momento no que se introduce a máquina de vapor no proceso productivo, coa aparición das primeiras fábricas modernas do momento. Un exemplo o temos na fábrica de Bonaplata. Neste caso, o sector textil fíxose forte nas localidades de Barcelona e tamén de Manresa. Unha nova fase iníciase a partir de 1870, cando aproveitase outra fonte de enerxía como é a enerxía hidráulica, a partir dos saltos d'auga nas concas do río Ter e do río Llobregat, o que permitiu unha descentralización da industria e un traslado dos centros productivos cara a outras rexións de Cataluña, permitindo unha industrialización de toda a rexión e ademais levando a unha diversificación económica que levou á aparición de outros subsectores económicos industriais como por exemplo a industria da química, a industria de papel ou por exemplo unha primeira industria siderúrxica. Precisamente a industria siderúrxica aparece en diferentes rexións en España, como por exemplo en Asturias, ligado á explotación mineira do carbón, ou por exemplo en Andalucía, sobre todo na zona de Málaga, e tamén na zona de Euskadi, ligado á explotación mineira do ferro. Podemos distinguir unhas trayectorias diferentes. Por un lado, Andalucía foi onde aparece en primeiro lugar unha fase de desenvolvemento industrial ligado á siderurxia en 1830. O que pasa é que en 1860, debido á súa escasa productividade, esta industria comezou a desaparecer e a desacelerarse, sobre todo porque a súa principal fonte de enerxía era o carbón vegetal con menor poder calorífico e menos productivo que o carbón mineral. Polo que respecta ao caso de Asturias, os
altos fornos que se estableceron nesta rexión estiveron ubicados nas localidades da Felguera e de Mieres, no centro de Asturias. O seu crecemento vinculouse sobre todo á extracción de carbón, pero sobre todo tamén grazas á axuda pública do Estado, xa que se trataba dunha actividade económica que dependía da extracción do carbón asturiano, un carbón de menor calidade que o de outras rexións e tamén de moi difícil extracción. É por iso que precisou sempre a axuda do Estado, chegando a ter unha traxectoria de longo percorrido incluso ata o século XX. Polo que respecta despois a siderurxia vasca foi quizáis a que tivo un maior dinamismo e un maior crecemento, sobre todo a partires de 1880. Os factores que explican o crecemento da siderurxia vasca podemos atopar en primeiro lugar no feito de que contaba cunha materia prima abundante e de moi boa calidade. Refírome ás minas de ferro de Somorrostro. Ademais, tamén a burguesía en vasca foi quen de acumular capital grazas aos intercambios comerciais que se facían con Reino Unido. Concretamente, a través de Cardiff obtíñase carbón de coque, carbón de alta calidade, de orixe galés. A cambio, o País Vasco exportaba ferro de tamén moi alta calidade. Isto permitiu a acumulación de capital que foi invertido nunha industrialización da rexión a partires do sector siderúrxico. Estes son os factores que temos que ter en conta e que explican o alto crecemento e o establecemento dos primeiros altos fornos, como os altos fornos de Vizcaya. Ademais, foi unha rexión pioneira grazas á introdución do convertedor Bessemer e tamén o forno Martín Siemens necesarios para a creación de aceiro. Ademais, a diversificación económica en Euskadi foi evidente coa aparición doutras industrias como a química ou, por exemplo, a forte industria naval vasca. Noutro orde de cousas, temos que ter en conta tamén a consolidación dun primeiro mercado nacional en España. Por que é importante falar deste punto a hora de falar da industrialización? Ben, porque un mercado nacional é imprescindible nun proceso de industrialización e nun proceso de crecemento económico, xa que é necesario a interconexión dos diferentes territorios para que os produtos podanse mover e atender a demanda e así obter beneficios. A consolidación do mercado nacional tivo diferentes elementos que temos que analizar. En primeiro lugar, procedeuse á eliminación dos diferentes arancéis que todavía pervivían dentro de España, ao mesmo tempo que se unificou o sistema de pesos e medidas, e despois, por outro lado, tamén levouse a cabo unha mellora de infraestructuras mediante a construcción de novas estradas que interconectaran as diferentes rexións de España. Quizáis neste punto o esencial é tamén ter en conta o papel que tivo o ferrocarril. O ferrocarril neste momento era o símbolo de desenvolvemento económico e de vanguarda e de modernidade en toda Europa. As primeiras vías ferroviarias que funcionaron en Europa apareceron en Reino Unido a partires de 1830. Non chegarán a España ata 1848 cunha primeira liña que unía Barcelona con Mataró e posteriormente en 1851 coa liña que unía Madrid e Aranjuez. Hai que ter en conta que as liñas ferroviarias que se construíron en España tiñan un ancho diferente, tiñan un ancho maior respecto do ferrocarril europeo. Por que? Cal é o motivo? Bueno, debido ás dificultades e ás irregularidades orográficas do territorio español, preferiuse optar por unha vía máis ancha para así obter unha maior seguridade no transporte de mercadorías e de persoas. O problema é que isto dificultou moitísimo as interconexións co resto de Europa. Para obter unha rede ferroviaria amplia ou tupida, España precisaba dúas cousas. En primeiro lugar, demanda de ferrocarril e, por outro lado, capital. O capital foi capaz de solucionarse a través da Lei Xeral de Ferrocarrís de 1855, aprobado durante o bienio progresista. Cal era o obxectivo desta lei? Bueno, obter capital, obter financiación, de tal xeito que se permitía a construcción de vías ferroviarias ben a través de financiación pública do Estado, ben a través de financiación privada, e permitindo a entrada de financiación estranxeira, de compañías estranxeiras que se encargarían de construir as vías ferroviarias. O Estado, ademais, aportaba, grazas a esta lei, moitísimos beneficios para estas compañías que quisesen invertir en España. En primeiro lugar, conseguían durante 99 anos a xestión das vías que construísen, obtendo así todos os beneficios e quedándose con todos os beneficios que pudieran obter desta actividade económica. En segundo lugar, temos que ter en conta que, ademais, no caso de que as compañías non obtiveran beneficios, sería o Estado o encargado de subvencionar esa falta de beneficios e de cubrir
esas débedas. En terceiro lugar, ademais, permitía ás diferentes compañías importar todo tipo de materiais, todo tipo de maquinaria necesaria para a construcción das vías sen ningún tipo de arancel. É obvio que isto chamou a atención de diferentes compañías europeas, sobre todo francesas e belgas, que construíron entre 1855 e 1866 kilómetros e kilómetros de vías en España, baseándose nun sistema radial dende Madrid que interconectaba as diferentes rexións co centro da península. O problema chegou en 1866, momento no que as diferentes compañías entran en bancarrota pola falta de productividade. Isto débese a diferentes factores, sobre todo porque a rede creada neste momento non obedeceu a criterios económicos, non interconectou as rexións económicamente máis desenvolvidas, as rexións máis industrializadas que realmente demandaban este sistema ferroviario. O que pasa é que a partir de 1877, cunha nova lei de ferrocarril, de novo volveuse a invertir na construcción de novas liñas. O que pasa é que tratouse de compensar esta rede radial mediante a construcción de vías transversais, sobre todo na cornisa cantábrica ou, por exemplo, no Mediterráneo. Chegados a este punto, nós o que podemos facer é un balance do papel do ferrocarril na economía española do século XIX. Para algúns, os defensores, contribuiu a salvar moitas das dificultades orográficas que tiña España e ao mesmo tempo permitiu a creación dun primeiro mercado nacional interconectado. E despois temos a un sector contrario, máis crítico co papel do ferrocarril, indicando e facendo referencia, por exemplo, ao feito de que a rede era radial, de tal xeito que non interconectaba as rexións que estaban realmente industrializadas e que demandaban ese ferrocarril. En segundo lugar, o Estado garantizou demasiado os beneficios que se pudieran obter para as compañías estranxeiras e, ademais, o ferrocarril, no caso de España, non tivo ese efecto arrastre no resto das actividades económicas e, sobre todo, na siderurxia, xa que permitiu ás compañías a introdución de maquinaria europea máis barata que a española sen ningún tipo de carga impositiva. Para concluir, e despois dunha breve síntese do comentado, podemos falar dun xeito xeral sobre a traxectoria da industrialización española no século XIX, facendo fincapé no feito de que sí que houve un proceso industrial, sí que se iniciou a industrialización en España, pero tamén hai que comentar os factores que explican esta falta de industrialización, como por exemplo a falta de capital, a falta de políticas que permitiran por parte do Estado o desenvolvemento de actividades económicas e industriais noutras rexións ou, por exemplo, o propio plantexamento que se estableceu para a construcción do ferrocarril en España.